Ola, somos a aula de cuarto e imos vos presentar a Revolución Francesa. A Revolución Francesa, lugar, París, ano 1789. Os protagonistas son o rei Louis XVI e a súa muller a raíña María Antonieta. A sociedade está dividida nos seguintes estamentos: rei que goberna de xeito absolutista, nobreza e clero que apoia ao rei a cambio das riquezas, profesionais, liberais e campesiños que malviven e pagan moitos impostos. A situación dos campesiños e profesionais liberais é o motivo da principal revolución. A partir desta situación créase a Asamblea Nacional para que todos os cidadáns teñan un mínimo dereito e melloren a súa situación. Na Asamblea decídese que hai que acabar co absolutismo do rei e instaurar outro modelo social. Iníciase a revolución no mes de maio de 1789. O 14 de xullo de 1789 a revolución toma o Palacio da Bastilla en París. Neste palacio estaban encerradas as persoas contrarias ao rei, polo único motivo de estar en contra dos seus pensamentos absolutistas. A raíz da toma da Bastilla prodúcense máis rebelións nos castelos dos nobres por toda Francia ata acabar co reinado de Luís XVI. Tras derrocar ao rei, iníciase o proceso para redactar unha constitución que sexa favorable a todas as clases sociais baixo o lema de liberdade, igualdade e fraternidade. Finalmente, o rei Luís XVI e a súa esposa María Antonieta foron decapitados na guillotina e instaurase unha nova forma de goberno baixo a figura de Napoleón Bonaparte.